Imos a comenzar. Xa ainda que o día está así tan mariño que non se sabe se a xente se retrasa e que realmente xa non sai de casa, xa non se atreve. Bueno, o primeiro que quero decir é que nunca coincidira que xustamente o 2 de abril foi o lunes, por lo tanto puderamos celebrar os luns do Ateneo coincidindo xusto coa data do Día Internacional do Libro Infantil e Juvenil. Eu creo que esta é unha feliz coincidencia. É un destos días esos días como de desembarco, nos que celebramos sempre aquelas parcelas da realidade que están como menos valoradas ou que de algún xeito intentamos que a súa presencia se faga maior e que se ilumine esa parte da realidade. E entón, a literatura infantil e juvenil igual podemos preguntar se é unha filla menor da literatura ou que sabe, non sei. A viva pregunta de humanidade xa é outra idea do que era no país. Pero bueno, ainda sigue habendo alguna xente que considera que a literatura infantil non está á altura da literatura significativa. Podemos falar desa consideración de literatura menor, ou escolarizada, ou incluso comercial, xa que falan algúns escritores e alguna xente pensantes, e veremos como todo iso se vai caendo unhas cosas detrás das outras porque non teñen ningún sentido. Aquí e agora, eu creo que debemos decir que a nosa literatura infantil e juvenil galega é unha literatura de éxito, de moito éxito, porque en menos dun século conseguiu poñerse ao par das literaturas que notou. É dicir, os primeiros escritores empezaron a facer literatura para nenos e para nenas, a xente da xeración nos, foi en 1920. E depois pasou a Guerra Civil e veu a longa loita de pedra, e aí se parou todo. E a pesar deso, cando nos anos 68, 70 e por aí se recomeza a escribir literatura infantil en galego para nenos e para nenas, para xóvenes un pouco tarde, pois colleu un puro impresionante, non? Hasta o punto de que podemos decir que hoxe os nosos escritores e as nosas escritoras están sendo recoñecidas a nivel internacional perfectamente, son recoñecidas con premios, son recoñecidas con traduccións, e son recoñecidas porque dá moito gusto cando saes de Galicia e participas dende un congreso de literatura infantil ou do que sexa, como todo o mundo che fala de escritores e escritoras galegas, pero che dan igual ter nomes. É dicir, cando ti sales de aquí, ás veces, con literatura de adultos, se pode dar 2 ou 3, pero con literatura para nenos dentro de saen moitos máis nomes. Entón, algo quere decir isto. E por eso creo que hai que decirlo claramente, é dicir, cando nós temos unha manifestación cultural, unha manifestación con muchas veces científica, o que sexa, de éxito hai que decirlo, porque estamos moi acostumbrados a que non nos sayan as cousas demasiado ben e a que moitas veces nos sentimos un pouco avergoñados das cousas por onde nos movemos. E, vamos, que unha literatura de éxito demostra, por exemplo, o feito de que o último premio nacional de literatura infantil e juvenil española sexa justamente un escritor galego, Antonio García Teijeiro, e ademais como poeta. Eso é unha das mostras de que o que estamos a decir é certo. É infantil a literatura infantil? Habrá que ver. Pero vai nos contestar alguén que sempre tratou aos pequenos e as pequenas con muitísimo respeto. María Alexandre non nos trata como adultos pequenos, nin como lectores que algún día serán lectores, sino como as seres que en este momento leen e teñen que ler o que as súas necesidades, as súas capacidades, os seus intereses lles permiten e os levan a eses libros. Marilar, como María Victoria Moreno, é desas mulleres que nacen fora e cando chegan a Galicia, ela fai en 1973, adoptan a lingua para sempre. Un moi bo exemplo do que tanto temos que aprender. Unha muller de ciencia, igual que outros autores tamén de literatura infantil e juvenil, e aquí recordaríamos a Ramón Caride, ou podríamos recordar a Agustín Arga. Sempre nos gusta esa mestura das ciencias e as letras, de que non só escriben ficción a xente de ciencias, tamén escribe ficción a xente de ciencias, non? Por exemplo, neste caso, unha bióloga. E hai escritores que están escribindo para adultos, e despois, nun momento determinado, fan unha incursión en la literatura infantil. Hai bastantes
Por exemplo, podría, bueno, algún que se pasa realmente e escribe, chega a acabar escribindo literatura infantil por todas as cousas. Iso tamén quere decir que a literatura infantil é unha literatura de éxito e unha literatura de referencia, non? É como cando as editoriais do país empezaron a publicar, a facer coleccións de literatura infantil en galego. En un momento determinado, as editoriais de fora, non? Everest, Casals, Anaya, todas as editoriais tamén empezaron a crear coleccións de literatura infantil en galego. Pois hai escritores como Juan Alonso, por exemplo, Diego Iglesias, Marina Campo, o mismo que se recordar aquí a Álvarez Cácamo, pero tamén a seu pai, Álvarez Blázquez, que teñen aí algo de literatura infantil, Miro Villar, Darío Santana, e hai outra xente que empeza a escribir literatura infantil e juveniles, que empeza a escribir para nenos e para nenas, e nun momento determinado pasa a escribir para adultos, non? No caso de Marilar, por exemplo. Eu creo que estos son os autores e as autoras que máis defenden a literatura infantil, que teñen como máis claro esa postura, non? De reivindicación e de defensa. Que a veces non sei hasta que punto, non hai por que preguntarle a quen prefires, non a quen lle queres máis que a teu pai ou a tua nai, pero é posible que a literatura infantil sexa teña unha certa debilidade para determinados autores entre os que está Marilar, ou, por exemplo, eu recordaba aquí tamén a do Campo, a Vázquez Freire, a Agustín Fernández Paz. Ela, ademais de ser unha muller que nace fora, pero que adopta o galego, unha muller de ciencia, que escribe letras, unha muller que empeza escribindo para pequenos e remata escribindo para maiores, é académica da Real Academia Galega, é das poucas académicas, 6 de 30, xa sabedes, e con ela entraron as ciencias e as letras tamén na academia, tamén é unha riqueza. E tamén entrou en literatura infantil e juvenil para acompañar de alguma maneira a Fina Casal de Rei, que xa entrara, que cando entrou Fina sentimos nas bibliotecas escolares e nas escolas, sentimos como que entraba a nosa literatura, entraba de cheo na academia, e agora con Marina moito máis. Pois aparte deso, tiña aquí apuntado que ela conta con algún Guinness dentro desta literatura, porque unha das súas obras de literatura infantil foi o Premio da Crítica de Galicia, a creación literaria, a Extensión do Pacífico en 1995, e é a única obra que ten ese premio. O Premio da Crítica de Galicia, a creación literaria, sempre se lle dou a libros de adultos. Douse a Marilar ese ano, a Extensión do Pacífico, e despois douse unha mención especial a María Victoria Moreno, no ano 2000, con Guedellas de Severino, que, por certo, a María Victoria non lle pareceu demasiado ben, non? Aquilo da mención, porque decía que a nosa literatura non ten tanto valor como a literatura de adultos, porque a esta literatura se lle dá unha mención e non se lle dá realmente o premio, non? Pois ben, só ela ten ese premio. E aparte deso, é a primeira muller que ganou o premio Raíña Lupa, este ano, justamente, que sempre, ata este momento, houbera 10 convocatorias e nas 10 convocatorias ganaran nomes. É dicir, moitas veces cando falamos de xénero, cando falamos de se a muller sigue estando debaixo dese teito de cristal ou non, hai que pensar que sí, que sigue estando, non? Porque fixarenos, é moi chamativo. Cando te das conta de que houve 10 ganadores, e só cando chega a convocatoria número 11 o gana unha muller, algo está pasando tamén con eso. Bueno, pues ben, Marilar, ademais de escritora infantil e escritora para adultos, é traductora, traduciu de inglés para o galego o poemario Muller Ceiba de Sandra Cisneros, traduciu tamén A Caza do Carbairán, que de Lewis Carroll, e que foi incluída esa traducción na lista de honra do IBI en 1997. A lista de honra do IBI é unha das listas estas a nivel internacional das que podemos presumir de que temos libros aí, e libros ás veces son as traduccións as que se premian e ás veces son as creacións ou a creación de textual ou a creación de ilustracións, pero neste caso é justamente a traducción. Tamén traduciu ela o primeiro Harry Potter. O Harry Potter é a pedra filosofal. A ver, é unha persona que nos abre muchos camiños, non? E que moitas veces non somos conscientes de todos os camiños que ten abertos. Por exemplo, isto que eu estaba dicindo, non lle ten medo a nada. Por exemplo, é responsable dos guións de 14 capítulos da serie de banda deseñada Os Escachapedras, con Fran Bueno, creo que era, non era?
sí, con Fran Bueno. Pero tamén escribiu os cómics de medio ambiente do Consello da Cultura Galega, Vivir do Solo, Pequeña Auga, Os Sabores Mazás, O Barón da Marea Negra. Por lo tanto, para pequenos, foi capaz de escribir poesía, narrativa, banda deseñada e tamén teatro, incluso teatro de cine. E para adultos, poesía e narrativa. Eu non sei se fai falta decir os premios, pero por si acaso direi algún, non? Por exemplo, tengo o premio Merlín por a Expedición do Pacífico, que igual que o mismo libro que consigo o premio da crítica. Tengo o premio Rañolas, o mellor libro infantil e juvenil en galego, en 1996, por o Trasno de Alqueidón. Non vou a decir os premios de literatura de adultos, a vista de obra do libro que acabo de decir aí un momentinho por A Caza do Carpañán, o premio Lazarillo por Abandas en Futuro, o premio Xerais por Teoría do Caos, o premio La Voz de Galicia por unha novela por entregas, Unha presa de terra, a lista White Rabbit, que é unha destas listas internacionais onde é un luxo poder colocar un libro, non? E neste caso foi por Pasaros de Papel, un álbum ilustrado. E non quero decir os premios de literatura de adultos porque son moitos, pero só direi que foi homenaxeada pola Asociación Galega de Profesionais da Traducción e da Interpretación en 2009 como traductora, que ten unha homenaxe da Asociación de Escritores en Lingua Galega, escritores e escritoras, en 2010, por a de Escritora na súa terra, por o conxunto da súa obra. Foi escritora homenaxeada no Salón do Libro Infantil e Juvenil en 2013, en Pontevedra. Foi premio Galegas Destacadas de 2017 da Asociación Diálogos 90 de Vigo. Por lo tanto, eu creo que estamos ante unha persona de referencia nas ciencias, nas letras, na literatura de adultos, na literatura infantil, e que nos vai a contestar esa pregunta de si é infantil, literatura infantil, e justamente no día do libro. Así que recibimos la primera. Moitas grazas ao Ateneo por convidarme e a Pilar San Pedro por esta presentación e a todas e todos vos por aportar este día de temporal navegar aquí. Eu non sei se seré capaz de contestar esta pregunta, porque eu teño zona de que fago preguntas bastante boas, pero unha cousa que son preguntas e outra é contestadas. Entón, eu vou fazer algunhas reflexións sobre isto e despois podemos falar. Tendo en conta que, como xa dixo Pilar, pois eu son originariamente bióloga, a pesar de que me dediquei tamén a mestura ciencias letras, porque digamos que me dediquei á didáctica da biología, basicamente, tendo aquí persoas tan ilustres como o presidente de Galis, de Ferrozo, a mesma Pilar que se dedica profesionalmente a eso, pois, a ver, bueno, en esta pregunta ilustrei con algunhas imaxes de libros infantis en galego, a que está a vosa dereita é un debuxo dunha nena ou neno, porque é da primeira edición da Liña Azul de Carlos Casares e as ilustracións ao final, o crédito da 4 nomes de uns irmáns, García Alonso, entón non sabemos de quen, e a outra que é do libro meu de Balúa é unha ilustración de Benjamio, que é un dos grandes ilustradores de literatura infantil e juvenil galega, porque, como dicía Pilar, pois a verdade é que a literatura para persoas novas en Galiza é moi vistosa e estes libros, cando son para os lectores máis pequenos, é moi importante que leven a ilustración adecuada e temos pois ilustradores maravillosos como Benjamín. Ben, entón, digamos que un pouco artellei esta reflexión pois sobre que ten que ver a literatura infantil cos contos populares, despois a cuestión de fantasía e realismo, tanto nas historias para mocidades como para adultos. Despois unha cuestión a que eu lle teño dedicado a atención varias veces, que
de onde ven a violencia nos contos populares, na literatura tradicional, de fora ou de dentro, e, por último, tamén unhas pinceladas de literatura, digo, a liberdade de conflictos, a literatura infantil e xuvenil. A imaxe dun libro, bueno, que eu cando hai estas feiras de ocasión, ando por aí mercando libros de literatura infantil. Este ano 41 de Calleja. Calleja, seguramente que todo mundo lembra os contos pequenos, pero este é un libro moi grande, así, como deste tamaño, que trae, a verdade, ten unha portada espectacular, un monstro oceánico. Entón, a ver, por empezar, a xente, pois, adoita empezar con definicións, non me vou atrever a facer unha definición da literatura infantil, mas si considero, e isto é unha cosa que eu, bueno, hai moita xente que di isto, pero eu lembro moitas veces a Agustín Fernández Paz, que a literatura infantil, juvenil, é aquela que pode ser lida tamén, pero pode ser rapazas, ademais de por calquera persoa adulta. Con isto, pois, o que quería decir é que daba unha definición ampla, non? Claro, neste intre, pois, estamos tal vez habituados a pensar que a literatura infantil é a literatura que foi escrita para xente nova, non? O que dicía Pilar e o que pasa ás veces, pois, cando na editorial podías escribir, non sei que. Mas, en realidade, pois, a literatura así como tal, volvo a remitirme a xente que ten estudado sobre isto, pois dice que non existiu até o século XIX, pero tamén é que temos que ver, e isto a xente da educación sabe, que antes de esa época nin sequera existía esta noción de infancia como que podemos ter agora. Entón, pois, se non había noción, menos iba a haber uns libros específicos, non, para esta xente, xa por non falar de que a poboación era en grande medida analfabeta. E aquí vou dicir unha cousa que nesta época do ano, sexa o día 2, sexa o 20 de abril, sexa nas letras galegas, a mí cada vez que me preguntan todos os anos, chama alguén e que facer a entrevista sobre ler e tal, e entón a pregunta é que ás veces nestas preguntas que sale unha resposta. A mí me parece tremenda, non? Pero non é certo que agora os rapaces leen menos que antes, e eu digo, non. Non é que non sexa certo, é que radicalmente todo o contrario. Mas claro, se pensamos na proporción de analfabetismo que había en España, non hai tantísimo tempo, non? Eu adoito decir que na época en que eu estudaba o secundaria, nos anos 50, comezaba a secundaria, menos do 25% da poboación. Un pouco, pois, algo parecido podemos ver, por exemplo, agora nas biografías de María Victoria Moreno, bueno, era na década anterior. Pero acababa menos do 10%. Secundaria, o sea, non estamos falando da universidade. E había moitísimos rapaces e rapazas que deixaban a escola os 6 ou os 7 anos. Eu son unha mestura total de diferentes orixes, pero meu pai era nunha vila pequena da provincia de Córdoba, zona de jornaleiros, e ali ainda non estive moito falando con xente que eu coñecía de nena, pois a xente, os pais necesitábamos para traballar no campo. Entón, un home que despois chegou a alcalde, ali todo o tempo alcalde antes da guerra do Partido Comunista, despois da guerra da Esquerda Unida e tal, e este home pois contaba que ele quería estudar, o mestre decía que era un rapaz moi listo, realmente era moi listísimo, pero aos 7 anos o pai dixo, non, ti non podes estudar, ti que se traballar no campo, fan falta todos os jornais na casa, a pesar de que o mestre incluso lle conseguira unha cousa. Bueno, o que quero dicir con isto é que non é certo, lese máis. Agora neste momento a xente nova está alfabetizada e ademais hai bibliotecas. Eu sei, en Galicia, por exemplo, eu estive, digamos, estreando
ou polo menos, digamos, no mes despois de que se acabou de inaugurar tal biblioteca nun montón de sitios, porque non había, bueno, pensade que en Santiago de Compostela, que agora temos por fortuna Ángel Casal, esa é a primeira biblioteca pública que hai en Santiago, de verdade, que como sabemos están as da universidade, pero como biblioteca pública, Ángel Casal é a primeira, por certo, fantástico traballo que fai. E en cantidad de outros sitios eu estive na biblioteca que se acababa de inaugurar. E noutros estive na escola, como, por exemplo, que non sei se nesta momento ten na biblioteca, pero non estou segura, en Urdice, bueno, Urdice non é o nome do concello, pero Rois, pero a biblioteca de Rois estaba no colexio público de Urdice. Eu estive ali dando unha charla que teóricamente era unha biblioteca, pero a verdade era que, ben, quero dicir, hai máis, a xente pode ler, hai máis bibliotecas, hai máis libros, e entón, pois, existe esa posibilidade. Entón, o que si hai é un solapamento coas historias de tradición oral, por unha banda, que moitas agora son consideradas historias infantis cando non naceron. Realmente a súa orixe, pois, non están nesas historias infantis. E despois hai libros que non foron escritos en absoluto para os rapaces, pero que, digamos, foron adoptados dentro diso, non? E un exemplo, pois, podía ser Gulliver, non? Por exemplo, as aventuras de Gulliver. Agora, porque hai versións adaptadas, pero se un rapaz ou unha rapaza colle a versión completa de Gulliver, pois, non sei, claro, depende se é un director publicado, pero quero dicir, non foi un libro escrito, podíamos falar de moitos outros. Bueno, esta imaxe, eu estive intentando localizar, e a verdade é que seguro que habrá un sitio, pero non hai moitas, pois é de Manuel Mandianes, é de Lourense, na provincia de Lourense, pois a xente en torno a Lareira, e a Lareira, como era a casa de meu momento, era unha lareira que tiña sitio para sentar todo alrededor, tal, e ali contábanse historias, outras cosas porque non había luz. O sea, na aldea de Ramón chegou ali en 1960. Supoño que moitas outras, esta vez porque sei de primeira man. Todo isto, o Encoro dos Xallas está a unha distancia tan curta que antes, cando o pai de Ramón contaba que se oía o ruido da fervenza, antes precisamente de que era Encoro, despois a fervenza, a famosa fervenza dos Xallas, esta que se abre os sábados, pois, entón, este era o lugar onde se contaban historias, e estas historias tamén pois teñen esa relación, non? Coa literatura infantil. E precisamente algunhas dos coleccións de contos populares máis famosos o que son unha reunida de contos de tradición oral. Está claro que cando falamos de tradición oral estamos remitiéndonos á transmisión. Non quere decir que estas historias, a ver, todas as historias alguén por primeira vez se inventa, as conta, despois se modifican. No século XIX, pois, coñecemos algúns casos de persoas que eran lingüistas ou persoas dedicadas ao folclore que fan unha recolleita, e tal vez a máis famosa pois é a dos irmáns Grimm, os Mädchen. E despois está de Perrol, e hai unha anterior que fiz unha muller en Francia, e despois no século XX, pois unha das máis famosas é a de Italo Calvino, das Fiabe, que son 3 tomos, que é fantástico, que teñen na casa. E en Galicia, tamén no século XX, seguramente moitas persoas coñecedes a que se fixo no Fingol, en Lugo, a cargo de Leandro Carrea Valellos. E que é un aspecto que moita xente non coñece destas historias. Os irmáns Grimm eran unha xente moi rigorosa, e entón anotaban para cada historia quen lla contaba. Quero dicir, Italo Calvino tamén, se lemos Fiabe, vemos que Calvino vai anotando tal, e nas introduccións fai comentarios incluso ás persoas que lle contaban. Pero quero dicir que xa moito máis tarde, pero os irmáns Grimm pois fan iso, e grazas a iso sabemos onde está a fonte de cada un. Entón,
debido a un relativamente pequeno grupo de mulleres, verse a metade, máis da metade das 210 historias nos libros dos Grimm. E saíron un par de traballos de investigación sobre isto, un par de libros nestes últimos anos, e unha cousa que a mí me chamou moito a atención é que estas mulleres eran de familia dos hugonotes, estaban chegaron, non elas que xa naceran en Alemania, sino que chegaron cando os hugonotes foron perseguidos en Francia, pasaron a Alemania, e entón, por iso tocamos tamén moitas semellanzas con contos que estaban en Perrault. E algúns dos máis importantes son Dorothea Bittmann, máis de 40 contos, que en 208, pois son debidos a esta muller. Nunha das edicións dos irmáns Grimm, pois hai este debuxo de Dorothea feito por un dos irmáns, Ludwig, que non é, bueno, digamos, os dos contos son Jacob e Guillerme, vaya, estou traducido, pero bueno, xa sabedes que esta moi famosa, está permitido traducida. E un dos irmáns que debuxaba, pois fixo o debuxo deste. E tamén durante un tempo houve unha historia como que se cría, pois que era, en fin, unha señora media analfabeta, tal, nada desto, todas estas mulleres eran mulleres educadas, algunhas moi educadas. Bittmann, tal vez, pois a que menos, era muller de un comerciante e tal. Dorchen-Will era muller de Will. E as irmás Will foron tamén as que contaron moitas das historias. Despois hai outro grupo de irmás que son as Hasenflug e outras que están aquí. Isto únicamente o poño para que vexamos que aquí neste caso está moi ben documentado, xa digo que eles pois tiñan un sistema moi rigoroso. E estas historias, pois algunhas podemos ver que xa están pois nas 1001 noites, que están en contos persos ou tal, e bueno, hai toda esta xente, e aquí en Galicia pois temos a Antonio Reigosa, a Uva, e a José Miranda, outros biólogos, por certo, pois que fixeron unha recolleita dos contos populares galegos poñendo, pois, digamos, a tipoloxía que teñen. Non creo, non me vou a meter, porque son de ciencias. Un pouco o que quería é mostrar que hai unha relación moi grande, que, digamos, que nun primeiro momento, isto que son considerados contos populares, na verdade, digo, contos para a infancia, na verdade, que son contos populares, que eran contados, porque tamén nesa época contábase unha historia. Eu creo que os pais non tiñan esa preocupación. Es que vamos a taparlle os oídos ou tal, non? E despois, se nos miramos as escritoras e escritores de todos os países, pero bueno, vou fixar no caso de Carlos Casares, porque Carlos é unha persoa que eu creo que hai moito acordo en que toda a súa obra, non únicamente esta que podemos discutir, se é infantil, pero toda a súa obra ten moita relación coa tradición oral, e además el fala especificamente da influencia dos seus avós, da avó e como contaban históricas. Cando decimos que estamos na tradición oral, no caso de Casares non sempre significa unha reescrita de contos populares. Hai veces, pois, iso que alguén se pode pedir, reescribes un conto, pero por exemplo, Un polvo xigante ou Algo da Antioquía son historias originais. Eu que sempre, en fin, aquí volvo a preguntar para que idade, porque para mí Un polvo xigante está nunha edición ilustrada que é preciosa, pero en absoluto para mí non é unha historia infantil ou juvenil. É un relato que eu creo, se non a lestes, eu é dos libros que recomendo sempre que vou a un instituto a falar dos meus libros, despois me din, a ver, recoméndanos un libro, pois é un dos que sempre recomendo, porque é fantástico, e ademais é o Carlos máis divertido. Carlos era unha persoa tremendamente divertida, calquera que o coñecestes, compartiste este turía con el Saavedra, e despois as súas novelas están moi ben escritas, son fantásticas, pero digamos que son moi serias. A mí de Sentado con un sillón azul me parece, bueno, non sei, tal vez é moi complicado decir isto, pero a mellor novela galega do século XX son novelas serias e tal. E o Casares divertido está aquí.
Entón, isto é un híbrido, ou seja, ten algo que ver coa tradición oral, coa nosa, pois, non sei, está o mito do Kraken, que desde logo si os Kraken existen, bueno, sí, xa sabemos que hai luras gigantes, pero un bo sitio para unha lura xigante pois sería a Ría de Aldán ou Cabo Oudra, que un dos territorios nos que Carlos pois tiña muchas relacións afectivas, e desde logo é unha historia perfectamente podría ser contada a carón do lume e a los galos da viruxe un día de temporada como a hoxe, que non estamos ao lado do mar, a salvo dos perigos que asexan no mar e que ese momento en que as historias de medo pois son máis captivantes. Por certo, as ilustracións son tamén de Enxame, digamos antes. E eu non me resisto a tamén mencionar o galo de Antioquía, porque para min aquí sí que hai todavía máis o enlace coas historias das cidades asolgadas en Galicia, non? Cidades asolgadas en Galicia hai un montón, pois claro, Antela sabemos que ten toda unha carga mítica. Eu particularmente, pois, a que teño máis relación é coa de Dullo, que está en Fisterra, que incluso, pois, en fin, esa historia nun dos meus libros que agora en Fisterra e a Praia de Alcatrán. Por que? Pois porque unha das miñas cuñadas daba clase en Mallas e ali, en Mallas é un lugar de Fisterra que tamén empezou a mestrar e entón ali oí unha versión da lagoa de por que foi asolagado do Dullo e entón di que foi Calromán. Calromán é que en Fisterra cambian así os estados e entón o que outra xente chama Calromán, porque ali chamanlle Calromán. Calromán intentou seica conquistar Galicia, non sei. Hai outra xente que di que pararon en Roncesvalles, pero xa sabedes que nesa época está todo un pouco confuso. E entón Calromán chegou, intentou tomar Dullo e non foi capaz. E entón dixo: "Oh ciudad, yo te azulajo de arriba para abajo." É castrapo, pero é que non debía ser moi dotado para as linguas. Entón, pois, é así, o azulajo, que dixe así, porque xa sabedes que hai xeada nesa zona. Eu non creo que fora Calromán, pero bueno, esa é outra historia. En todo caso, un tema que, bueno, volverei despois, pero que está todo moi mesturado, que está moi presente en toda a obra de Casares, sexa infantil ou sexa juvenil, é a crítica da intolerancia. E aquí volvemos á pregunta do principio. O sea, en que se diferencia a literatura infantil da outra, non? Porque podemos ver eses temas en libros de Carlos para adultos, como pode ser Ilustrísima, non? Si lembrades a historia del cine, non? Toda a historia del cine, unha vila, unha Ourense, e como, o sea, pois as forzas escuras e intolerantes queren prohibir o cine e o obispo, pois, en realidade está polo cine, pero ben, non vos lo conto, o podes ler. Neste caso é a Inquisición, tal cal, aparece co seu nome. E, bueno, hai unhas situacións totalmente absurdas, porque a historia dun ferreiro, o Calatrón, que comeza a poñer ovos, e todo que dá lugar a isto, porque a Inquisición non lle parece ben, sei. As ilustracións neste caso son de Meixide, tamén outro gran ilustrador. Pois tamén un libro, se non coñecedes, moi recomendable. Este foi escrito, bueno, puxen aquí en 1994, porque é a primeira edición, agora está editado na Brasil. Ben, pasando da tradición oral á cuestión da fantasía e do realismo. Digamos que no imaginario así popular, fantasía asociase coa literatura infantil, ¿no? E realismo coas historias destinadas a adultos. Eu traigo aquí unha ilustración que supoño que terá copyright de Xogo de Tronos. E non sei se vedes Tronos, vistes a madre.
pero polo menos saberdes algo das liortas familiares. Entón, hai unha das... Coste que nunca vi, pero coñezo non me cadrou, non teño tempo. E entón hai unhas mulleres moi poderosas en Xogo de Tronos e unha delas é Daenerys Targaryen, ou como queira que se pronuncie, e entón esta muller ten 3 dragóns, aquí está montada nun deles. Non é unha historia infantil, non, nada, é extraordinariamente violenta, hai cantidades de salsa de tomate, bueno, hai mortes a esgalla, hai incluso violacións e todo isto. Pero, indudablemente, é fantástica. Xa digo que o deixo como pregunta, porque é un exemplo que poderíamos pensar noutros, pensar en moitas historias tanto de ciencia ficción, pero para adultos, como cine, tanto cine hai, pois é moi fantástico. E ao revés, realismo. E vou poñer algúns exemplos de historias de literatura galega que son absolutamente realistas. E tamén isto xa digo enlaza, porque todo está mesturado coa cuestión dos conflictos, non? A ilustración que hai aquí é a portada cabeza de Medusa, que é o libro meu, por certo, penso que leva aí na portada fundación Caixa Galicia, porque o premio Srais está promocionado. E esta é unha historia que é unha historia sobre unha violación. A violación ocorre ao principio da novela. A novela non é sobre a violación física, a novela é sobre o que eu chamo a violación simbólica, a violación social. Estas rapazas son dúas amigas, despois de serem violadas, é toda a presión para que non denuncien, non? E isto, pois, bueno, é un libro do ano 2008, me parece, ou algo así, pero quero dicir un tema que nos últimos tempos, pois sabedes que estivo moi de actualidade. Non pode ser máis realista este libro. Portada magnífica de Victoria Diel, que ten un apelido alemán, pero esta é unha non sei, pintora, fotógrafa, non sei como chamada, é unha muller galega, nova, fixo de las artes, e ten uns traballos espectaculares que con estatuas nas que, non sei, eu chamo de Photoshop, pero supoño que son cosas máis sofisticadas, mestura estas estatuas con rasgos de persoas, vamos. E isto é a Medusa de Berlín, acabo pois, un traballo aí extraordinario. Estamos na María Victoria Moreno, antes referiuse Pilar, e Ana Norise, a novela pois máis famosa de María Victoria, pois ten abordado toda a cuestión da rapaz inadaptado na adolescencia, incluso tendendo pois a entrar no tráfico de drogas. Un libro para bastante máis pequenos, porque estes dos son para adolescentes, de Fina, Casal de Rei, Hola, estúpido monstro peludo, pois é un libro sobre a violencia de xénero. Ya hai como 10 anos ou así. E Agustín ten moitos libros realistas, pero un que me parece extraordinario, e tamén, como é para máis pequenos, e ás veces estes son menos coñecidos que os de adolescentes, o meu nome é Skywalker. Foi premio SM, non me acordo, que ano 2000 e algo. E esta historia empeza porque hai unha nena que vai todos os días ao supermercado coa súa nai e entón descubre que no supermercado hai un home invisible. É un home que está ali sentado con sombreiro e tal e que ninguén o ve. E entón ela parase a falar con el e a preguntarlle e el dille que o meu nome é Skywalker, entón que ten unha historia que vende a entrar na precisidade de dicir, bueno, como moitos dos que escribiu Agustín. Pero o que quero dicir é que, como vedes, e podíamos poñer moitos outros exemplos, todo isto son libros 100% realistas. Con isto non, que ninguén pense que estou dicindo, hai os libros de fantasía tamén
son maravillosos e, vamos, calquera destes autores e autoras tamén ten libros de carácter máis fantástico, pero eu únicamente, porque eses estereotipos de esto de literatura infantil, esto de fantástico, esto tal, pois eso para ver que ás veces non funcionan. E un aspecto un pouco máis fácil que bueno, sobre o que eu teño reflexionado unha vez, pois de onde ven a violencia, e estamos falando dos contos populares e historias tradicionais, de dentro ou de fora. Cando digo dentro, fora, dentro da casa ou fora da casa, dentro da familia ou de fora da familia, non? Era unha vez unha madrastra, bueno, así empezamos os contos, pero un conto recollido na península. Mandoulle levar os nenos ao bosque, matábalos e tirarlle o corazón. É un conto en España, está na colección, non me vais a ir agora o nome, pero lembro de que así tamén en Branca de Neve tamén hai unha historia de tes que levar os nenos ou tes que levar a nena ao bosque, matala e traerme o corazón. Ou todas estas historias nas que os pais levan os nenos e deixan no bosque. Abriu a porta e vi un gran charco de sangue. E deu tal susto que lle caeu a chave no medio do charco e non se quitaba a mancha, se sabedes, por o azul. Nos contos tradicionais, a familia é o principal escenario dos actos violentos. O marido mata a muller con un barro azul. Os pais contra os fillos, as madrastas. E, por desgraza, pois, en moitos destes casos sabemos que teñen a origen situacións reais. Pel de Asno, un dos contos que está recollendo, pero teña moitas outras coleccións, e o equivalente en España a historia de Delgadina, que eu lloro este mal porque é un romance tal, é unha historia dun incesto non consumado. Entonces o pai que queda viúvo e despois pretende a filla. Esta ilustración na 10ª editorial nova. E é terrible, non? E é, pois, algo que volvo tamén, esta é literatura popular porque reflicte cousas que ocorrían, porque tamén sabemos hoxe en día que a meirande parte das violacións, por exemplo, os abusos a menores, a nenos e a nenas ocorren justamente dentro do ámbito familiar. Outro grupo de libros, como Hansel e Gretel, a Casiña de Caramelo, e algúns versións de Polariño, que non todas son iguais, pois os pais abandonan os nenos porque non poden alimentalos, non? Un libro impresionante polas ilustracións e por como conta a historia de Polariño é o diario de Polariño, que está ilustrado por Rebeca Dotton. E entón, pois, esta escena que, bueno, dunha edición do século XIX, vemos que os pais están a menor, pero non poden darlles de comer para deixalos, Hansel e Gretel, e os nenos a lembrades que van botando as faragullas que despois comen os pasar. Bueno, a primeira vez eran pedriñas, é unha historia terrible. De violencia desde dentro, un pouco máis rápido. Quería xa brevemente apuntar que é un tema que aparece en moitos casos na literatura infantil e juvenil, podemos tener exemplos da galega, mas tamén de fora, é a cuestión da liberdade. A Galiña Azul foi publicado en 1968, gañou e é un canto a diversidade, aparte de ser moi divertido, non? Porque, como sabedes, é unha galiña que é azul, pero con 4 plumas vermellas e que pon ovos, non me acordo de que cor, tamén vermellos, me parece, e entón, pois, como este alcalde parece fatal, e a historia acaba que todos os veciños pintan as súas galiñas de azul para que non poidan levar a galiña azul, non? Entón, pois, é moi típico das preocupacións de Carlos. E eu creo que este libro tamén, que un polvo xigante ten relación co libro
de Xoana Torres. Xoana Torres, que como sabedes, morreu en 12 de setembro, é unha persoa que sobre todo coñecida como poeta, pero foi unha muller extraordinariamente polifacética. Levou o primeiro programa de radio en galego, en Vigo, seguramente que saberá isto. Foi traductora, foi unha animadora cultural tremenda. E en Galaxia, pois, pedíronlle que escribira libros para nenos. Nese momento, pois, estaba claro, comenzando a poder haber literatura en galego nas escolas. Entón, Pericles e a Balea é unha historia na que o churreiro Pericles, co seu can Narcos, pois marcha a navegar. E con que marcha? Pois marcha coa balea Tálota, non? Eu digo que encontro unha relación con isto, a mellor, non? Co criado Nicolás. O criado Nicolás é o protagonista, un dos personaxes de Un corvo xigante, é o que é teóricamente arrebatado polo polvo, non? Segundo as versións da historia. Marcha a viaxar con polvo, ainda que, segundo Delfina, o polvo non é o polvo, é o xastro de abuelo desplazado, pero non vamos a entrar neses detalles. Quería poñer uns exemplos, porque isto non admite escaneo para poñerlo. Entón, quería poñerlos algúns exemplos de libros recentes de outros países. E isto é Migrar. Isto é un libro mexicano que xa vos vais contar porque non podía escanear e ainda que escaneas un cachiño. É do ano 2011 ou algo así, tivo un premio en Bolonia. E entón, isto reproduce a tira das migracións, que é un códice antigo no que se fala de como chegaron os mexicas á cidade de México, pero aquí o que se conta é unha emigración a Estados Unidos, o sea, unha emigración, pois, neste momento. Pois non sei, eu non sei se é un libro infantil, volvo adiante, non vos sei dicir, pero desde logo é unha maravilla. Tamén sobre migracións, tampouco sei, isto non é unha historia, só ten de usos, é dun grande ilustrador australiano, Sean Tan, que ten muitísimos libros sobre diferentes aspectos das liberdades. E entón, pois isto que se chama únicamente a chegada, e como aquí en España, porque vou falar da traducción no castelano, damos por sentado que os lectores son parvos, non digo os lectores infantis, porque este libro que pode ser para adultos, pois chamaronlle emigrantes, que hai que ser, en fin, non quero calificar o libro que se chama Chegada, porque xa cando lees ti, xa te das conta que isto é unha persoa pois que ten que escapar dunha ameaza que non está moi clara de que tipo é, que ten que deixar a súa casa, que ten que meterse nun barco e que chega a un sitio que se parece muitísimo a Ellis Island, a illa de Ellis. E entón hai unhas escenas maravillosas nas que unha persoa está falando con símbolos, porque non hai letras que nos coñezamos, e outro con outros símbolos, quere dicir que o migrante non entende absolutamente nada do que le están falando. Bueno, acaba unha nota de esperanza porque encontra xente boa. E despois, Maurice Sendak, pois é máis coñecido por historias moi fantásticas, como pode ser onde viven os monstros. Eu creo que están a grande parte delas en cada acá. Pero isto é Brundibar. E isto é unha historia que o máis interesante que ten é que está baseado nunha ópera de un autor checo, o sea, un escritor e un músico checos, e que foi representada no campo de Teresín 20 veces así polos nenos do campo de Teresín. Despois, máis adiante, Sendak, xunto con Toni Kushner, fixeron o libro. Sendak, sabedes que é un debusante maravilloso, e entón son un neno que están buscando comida. Hai cantidad de personaxes estrambóticos, pero digamos o malo pois é Brundibar, que é unha especie de generalote que bueno, sabedes, non? É o típico dictador un pouco de pacotilla que está intentando que non consiga esa
comida. Entón, en resumo, pois as historias, os contos, os relatos que teñen que ser vos. Entón, o importante da literatura pois é que sea de boa calidade, igual que esa fantasía ou que esa realidade, se a historia está ben contada. Muchas gracias.